O verán deixa nas florerías unha campaña marcada polos eventos, especialmente polas bodas e celebracións. As vendas manteñense estables a medida que chega setembro, un mes no que xa teñen a vista posta. Para as florerías, o verán non é tanto sinónimo de máis vendas no día a día como de eventos. Bodas, comuñóns ou festas patronais ocupan boa parte da actividade durante estes meses. En Alecrín, en Boiro, explican que o turismo tamén deixa pequenos xestos, visitantes que repiten estadía e agasallan os seus anfitrións cunha planta ou cun ramo de flores. Somos un sector que o verán tampouco somos que nos vemos os máis influenciados. Si que notamos moito turista que o mellor está aquí nun piso turístico que xa repiten, si que lles gusta deixarlles unha planta ou mandarlles un regalo aos caseiros, pois de detalle pola estancia, pero o que é de venta diaria de flor, pois nós seguimos mantendo os clientes de todo o ano. Pero se hai unha tendencia que se consolida, esa é a dos ramos máis naturais, con menos formalidade e aspecto de estar acabados de recoller do campo. Ahora a xente o que quere son ramos tipo silvestres, gustan moito os eucaliptos, as paniculatas, que pareza un ramo collido pois un pouco desordenado, nada, un pouco menos formal do que era antes. Un cambio de gustos que tamén ten un compoñente xeracional. As persoas máis novas apostan por composicións silvestres, mentres que os clientes de máis idade seguen triunfando as flores máis clásicas. As persoas máis novas apostan por composicións silvestres, mentres que entre os clientes de máis idade seguen triunfando as flores máis clásicas. É xeracional, a xente pois, da miña edad gustalle un pouco máis eso, eucaliptos, paniculatas, cousas así máis silvestres, e a xente de outras generacións, xente agora de 50, 60 anos, pois sí que quere un pouquiño máis clásico, un clavel, unha rosa, flores máis das de sempre. E se o verán está vencido, o traballo apenas da tregua. Setembro marca para o inicio da preparación dunha das campañas máis importantes do ano, a dos defuntos. A diferenza de outras florarías, aquí elaboran miles de centros sen encargo previo que quedan directamente á venda para que cada cliente poida escoller. Moito traballo porque nós agora xa estamos enfocados, en cando comece setembro, xa estamos enfocados na campaña de defuntos, porque nós traballamos a distinta a calquera outra floristería, nós poñemos centros sin encargo á venta e xa directamente para que a xente chegue a escoller, entón requiere unha planificación moi grande porque facemos miles de centros para vender. Unha campaña que concentra boa parte dos esforzos do outono e que, unha vez superado o 1 de novembro, dará paso á seguinte gran cita, o Nadal. Unha temporada que neste sector comeza a prepararse con meses de antelación.